Eu vou votar BNG, Bloque Nacionalista Galego, polo mesmo motivo polo que me afiliei. Porque quero que o meu país exista, porque quero que a Galiza exista. E porque ese é o meu destino. E o meu destino vai co do meu país. O do meu destino e o da miña xente. Porque quero que Galiza exista.